O goberno socialista aceptou este trámite de negociación previo á interposición dun recurso co fin, insisto, de poder chegar a un acordo que evitase o recurso de inconstitucionalidade e que a resposta que se lle dé ao goberno de Galicia sexe precisamente que o que teñen que facer é acudir aos tribunais. Nos entendemos que isto non é de recibo porque o goberno tiña perfectamente a opción de decirle a Xunta que non aceptaba unha negociación bilateral. En definitiva, que estimamos que un balance correcto do período de sesións debería de incluir que o traballo legislativo está a ser, alo menos, tan intenso, senón máis, que en legislaturas anteriores, dito cual, para nós é máis importante o calado de algunhas das leis aprobadas neste período de sesións, que son realmente trascendentes, son reformas importantes, como a que se refire a estabilidade orzamentaria, ou a reforma do Consello Galego de Defensa da Competencia, ou os temas que levamos ao último pleno en relación coa familia, ou coa convivencia nas escolas, son reformas importantes e que lle dan non só un contido ao traballo parlamentario no que son as fases ou as competencias de control, senón tamén o que son as competencias legislativas onde estamos, eu penso, que levando a cabo un importante programa de reformas.